David Golán, presidente deste club ciclista de Culleredo. Que tal? Boas tardes. Boas tardes, que tal? Que tal? Bueno, falábamos antes a micrófono pechado, me comentabas que últimamente o clube está en stand-by, quizáis non participando nin tampouco organizando eventos, pero sí que nos podes confirmar xa a vosa participación o domingo en ese día da bicicleta. Sí, ahora mesmo o club está un pouco en stand-by, pero bueno, o Concello chamounos de que facía o día da bicicleta unha proba moi necesaria e moi bonita para o Concello e evidentemente pues, aí estaremos uns cuantos integrantes do club para estar presentes nese día. Sí, bueno, podemos dicir que esta proba non competitiva é máis que nada un evento, unha cita festiva e lúdica e sobre todo pois para disfrutar do noso entorno, neste caso do Paseo Marítimo de Oburgo. E a verdade é que xa se falou anteriormente fai tempo de organizar unha proba máis ou menos así destas características, non? Sí, xa se había falado fai uns anos, xa estuvimos en contacto co Concello para intentar facer unha proba porque considera, tanto nós como o Concello, evidentemente o Concello tamén era consciente de que, joder, Culleredo tiña que ter un día de bicicleta. Entón, bueno, por unhas causas, un temas outros, al final nunca chegamos a facelo, pero, bueno, este ano sí que o Concello foi capaz de sacarlo diante, é un evento moi bonito, un evento formativo, un evento para disfrutar do entorno que temos que é maravilloso. Entón, intentaremos e axudaremos ao Concello no que poidamos para que isto siga adiante e os anos vinideiros podemos facelo mellor todavía. Eso é importante, non? É que todo apunta a que si todo sale ben, sobre todo, pois imagino que a xente queda contenta, no futuro sí que se pode organizar e incluso, pois, mesmo ampliando o percorrido, claro. Sí, eu creo que sí, que é unha acción moi bonita intentar, unha vez que se empeza e que Culleredo vai ter o día da bicicleta, pois intentar, este ano faise no Paso Marítimo, pois maravilloso, temos un entorno maravilloso, pero se somos capaces de intentar ir crecendo e que o Concello tamén que crezcamos facendo polas rúas, que a xente vesa pues, un domingo pola mañán, ves aos rapaces, as nenas, os maiores, pois polas rúas de Culleredo pode ser moi bonito e será moi bonito, seguro. Pues seguiremos moi atentos a estas posibilidades que nos comentan, sobre todo con a organización e sobre todo a colaboración deste Clube Ciclista Culleredo. Por certo, tamén comentábamos antes que agora mesmo o equipo, como dicíamos, está en un stand-by debido a que non fai moito tempo, poucos meses, sufría o falecemento de un directivo moi querido ademais e que se involucrou moito con este clube cullerdense, Juan Manuel Filgueiras. Sí, así é. Ahora mismo estamos un pouco parados e un pouco, bueno, esperando a que os acontecementos vayan hacia mellor. A alusión inicial do club era facer unha escola. Lelé, que como coñecíamos nós, involucrouse moito no club, foi fundador coa directiva, foi o que creou todo o logo da roupa, o escudo o escudo do club é significativo porque é o perfil do Montesalo. Todo foi feito por ele, pues agora mesmo sei que é certo que faltanos unha peza moi importante, moi querida, era moi boa persoa e moi bo amigo. Pues tamén imagino que para ele sería unha bonita homenaxe tamén para a súa familia, claro, e amigos, recuperar a actividade e tamén, se posible, coller de novo esa ilusión dos primeiros tempos. Sí, eso é o que vamos a intentar que volvamos a coller a ilusión todos. Eu esta parei levo ahora 7 meses sin coller a bicicleta, entón, bueno, é volver a coller a ilusión, é volver a intentar facer que a directiva colla a ilusión e co Concello está moi involucrado, pois intentar darlle unha volta ao club e intentar facer esas cousas tan bonitas que tiñamos na mente, como facer unha escola para os nenos.
Pois estaremos pendentes. Por certo, voltando xa a ese día da bicicleta, comentar que, claro, como as inscripcións se fan o mesmo día, unha hora antes de que teña lugar a saída, a día de hoxe non podemos saber, non, que cantidade ou canta xente pode acudir. Non, claro, a inscripción, según comentou o meu concello, se vai facer unha hora antes, entón é difícil facer unha previsión, pero eu calculo que quero pensar que se o día é un bo día e fai un pouco de sol como estos días, pois seguramente a afluencia de xente vai a ser importante. Parece que sí, parece que o tempo vai a acompañar, polo tanto seguro que a xente se anima a sair o domingo pola mañá a dar un paseo en bicicleta. Seguro. Pois estaremos pendentes tamén desas actividades que esperemos realice, xa imagino que o ano que ven o Club Ciclista de Culleredo, e de novo falaremos contigo para que nos contes. Pois moitísimas gracias por chamar e moitísimas gracias por darnos estes minutos que sempre axudan a coller máis ánimos. A ti tamén por atendernos. Moitísimas gracias, como sempre. Venga, un abrazo. Un saúdo, ata logo. Chao, chao.